Hoxe vou falar neste breve vídeo vou falar dos 4 estilos ou disciplinas de danza que a mí pareceme máis interesantes e son populares na actualidade. Para empezar, temos o ballet. O ballet clásico ou a danza clásica é unha forma de danza cuxos movementos se basean no control total e absoluto do corpo. Se queres comezar a facer esta danza, recoméndase facelo desde moi pequeno, xa que ten un gran grau de dificultade. A diferencia de outras danzas, no ballet clásico, cada paso está codificado. As mans, os brazos, a cabeza, os xeonllos, todo o corpo participa nunha total armonía de movementos. O seguinte estilo de baile do que vou falar é o hip hop. O hip hop refírese a estilos de danza urbana realizados, principalmente, con música hip hop ou electrónica, que evolucionaron como parte da cultura urbana. Inclúe unha ampla gama de estilos, principalmente creados nos anos 70, que se popularizaron entre os equipos de baile dos Estados Unidos. Bailaríns de formacións clásica desenvolveron este estilo de baile para coreografiar a partir de danzas de hip hop realizadas na rúa. A danza contemporánea. Esta danza pode falar dun concepto, propoñer un ambiente ou presentar movementos co propósito de acadar unha determinada estética. Non sempre ten que contar unha historia. A diferencia da danza clásica, construíse a través construíse de pasos até existentes, sempre codificados, xa mencionado anteriormente, mentres que na danza contemporánea busca a innovación e a creación de novas formas de movemento segundo as necesidades do coreógrafo e dos bailarines. A diferencia da danza clásica, que busca preciosidade, a danza contemporánea, estructurada e perfecta, busca a conexión co terreo, co humano e coas súas paixóns. Por último, vou falar do shuffle. O shuffle é un baile urbano que se puxo moi de moda nos últimos anos a través da súa difusión en YouTube ou nas redes sociales, onde cativas e cativos de todas as idades compartiron vídeos nos que o movemento dos pés asume todo o papel protagonista. O shuffle é un baile máis ou menos fácil de aprender. Basease en combinacións de movementos de punta e talón e arrastrando os pés. Unha serie de pasos básicos cos que cada persoa pode construir diferentes secuencias e mesturas. Aínda que se trata dun baile moi moderno, o shuffle recorda moito ao claqué, xa que se realiza simultaneamente cos dous pés, con movemento prolongados que, acompañados de música electrónica, convertéronse nun dos estilos de baile máis populares entre os adolescentes da actualidade. E ata aquí a exposición sobre unha das miñas maiores aficións e paixóns.